O Auditorio e a Escola de Música do Grove cada vez está máis preto de seren unha realidade. O proxecto atópase en proceso de licitación. Segundo o goberno local, as obras poderían comezar en setembro. O complexo cultural Meco conta cun orzamento de algo máis de 4.300.000 euros. Dese total, 1,5 millón procede do Plan de Reequilibrio da Deputación de Pontevedra. Outros 400.000 euros son do Plan Concellos, tamén do ente provincial. Esta mañá o alcalde da localidade, maila presidenta da Deputación Pontevedresa, visitaron os terreos de Monte da Vila, onde está proxectada a infraestructura. O rexedor Meco agradeceu o esforzo do ente provincial para impulsar o proxecto, tendo en conta, ademais, que en todo momento dixo se seguiron criterios obxectivos para a concesión das partidas, algo que, segundo engadiu, hai que contrapoñer o xeito de facer política do anterior goberno da Deputación. Penso que é unha das inversións máis importantes que a día de hoxe se vai facer na provincia de Pontevedra, e iso se vai facer no Grove gracias ao apoio e a sensibilidade da presidenta e da Diputación de Pontevedra, porque desde o primeiro día que me sentei con Carmela Silva, presidenta, para falarlle deste proxecto, nos dixo: adiante, vamos a buscar a financiación, vamos a botar unha man. Segundo o rexedor, hai máis de 40 anos que os grovenses reclaman o auditorio onde poder centralizar a actividade cultural do municipio. Cacabelos engadiu tamén que o proxecto, que finalmente si vai contar cun ascensor, suporá tamén unha mellora para toda a contorna. Este proxecto vai a permitir a urbanización de un espazo que, como ahora mismo podes observar, está deteriorado, que vive de espaldas a veciñanza e o que é o urbanismo do Grove, e vai ser un proxecto que integre totalmente este espacio no urbanismo do Grove, coa ampliación e apertura de viales de cara a Xoán 23 e a Castelao, que xa está proxectado tamén. A presidenta da Deputación considera que este proxecto é un modelo a seguir para outros concellos porque, segundo dixo, permite democratizar a cultura. Carmela Silva aproveitou para salientar o esforzo que leva feito o ente provincial no Grove nesta legislatura. A localidade recibiu do organismo provincial case 6 millóns de euros. Unha cifra histórica de inversión da Deputación de Pontevedra no Grove e ademais feita a través de criterios claros, obxectivos, transparentes e respetando a autonomía local dos concellos, porque é o Concello do Grove o que decide que investimentos se fan. Silva aproveitou para poñer o Grove como exemplo de concello que ten claros os seus proxectos e que sabe que modelo de futuro quere para os vindeiros anos.